A exposición Intempore Suevorum organizada pola Deputación de Ourense pechou onte as súas portas, logo dunha exitosa acollida de público e crítica. Un total de 44.299 persoas convertérona na mostra máis visitada na historia da provincia de Ourense e a máis importante de Galicia, contando con pezas de 39 museos de 10 países, sobre un tema que nunca antes había sido obxeto de exposición, os suevos, e relacionada co primeiro reino medieval de Occidente. A palabra é gracias, e a palabra é gracias Ourense, porque Ourense demostrou que se pode, se fai, se executa, se queda magníficamente ben e se deixa a cidade e a provincia á altura das circunstancias. Durante o acto de clausura estreouse o documental Intempore Suevorum e tamén se presentou o espectáculo Peregrinatio, dedicado ás músicas nos camiños de peregrinación medievais.